Cun salón de actos cheo de público e a actuación de Catuxa Salón arrancaba no Pazo de San Marcos con Voz de Muller, un foro organizado pola Diputación e a Cadena SER que na súa terceira edición xirou en torno á sexualidade feminina. O presidente provincial abriu a xornada reafirmando a defensa da Deputación dun feminismo inclusivo e progresista que amplíe dereitos e non dea pasos atrás. Segundo sinalou José Tomé, o feminismo é xustiza, dignidade e futuro e recalcou que a institución que preside traballa cada día para acadar unha provincia máis igualitaria, aberta e libre. No encontro conducido pola xornalista Sara Meijide participou Cristina Hernández, directora do Instituto das Mulleres. Defendeu que o feminismo debe desenvolverse sobre o concepto de autonomía, algo que tamén inclúe a sexualidade. Especialista en políticas de igualdade e violencia de xénero, tamén advertiu sobre os riscos que supón que as novas xeracións estean aprendendo a erotizar a violencia. E rematou dicindo que se somos capaces de construir sociedades máis xustas, a sexualidade tamén o será. A continuación tivo lugar unha mesa redonda na que participaron a sexóloga Estefanía Fernández, a educadora social Marta Paz e a humorista Carolina Iglesias, coñecida nas redes como Percebes e Grelos. As tres incidiron na importancia de falar de sexo en todas as idades e etapas da vida. A sexóloga dixo que malia que é unha parte fundamental das nosas vidas, aínda non sabemos falar de sexo e cústanos dicir palabras como pene ou vulva. Durante o debate tamén se abordaron cuestións como a facilidade para acceder a unha pornografía cada vez máis violenta por parte dos rapaces a idades temperás. E concluíron en que non debería existir ningún tabú sobre a sexualidade e que o máis importante é educar, conversar e normalizar desde a infancia. O encontro rematou como comezou, ca actuación de Catuxa Salón.